E seguimos hoxe falándolles de como avanza ese suceso en Boborás. O pasado venres desaparecía un octoxenario, ademais con Alzheimer, que aínda non foi atopado. Esta fin de semana as buscas foron intensas, tanto por terra como por aire, e aínda non hai noticias del. O pasado venres ás 5 da tarde foi a última vez que se viu a Marcial, de 86 anos, veciño de Boborás. Durante toda a fin de semana, tanto partidas veciñais como a Garda Civil, GES e Protección Civil e tamén por aire cun helicóptero buscáronse en descanso, aínda que sen éxito. E agora, pois, hasta incluso pueblos por aí cercanos, e agora non sei agora para que lado iremos. Parece que non sei. aquí a parte da Candosa. Si, aquí a parte da Candosa parece que queren, non? Agora a ver. Por onde anda non sabemos. Sí. E ese é todo. Está todo mirado, hasta creo que xa chamaron, ele era da parte de Coruña, dali dun pueblo de Coruña, e ten ali unha irmá, pero xa chamaron, creo, e ali non está tampouco. E agora eu que sei. Non sei, estará vivo por aí, se estará morto, non sei. Non sei, eso agora non sei, eso agora desconocemos. Creo, xa vexo mal, e estas noites tan frías, xa se congelou por aí, exactamente. Pois, ese é todo o que eu sei. Marcial foi visto saindo da súa casa no Regueiro, co pretexto de espantar a uns cabalos salvaxes, e foi a última vez que o viron. Por este motivo, a busca centrouse nas pistas forestais entre Boborás e Beariz, e tamén hoxe por carretera. O desaparecido é unha persoa maior, ademais con Alzheimer. Todo aquel que teña información agradécese que se poña en contacto cas forzas de seguridade. Pois o home tiña Alzheimer xa hai un ano ou dous, ten 82 anos, e entonces o home, había cabalos aí detrás, e entonces que lle dixo ele á xente, dixo, vou botar aqueles cabalos. Pero o home marchou e o home non volveu. Agora non sabemos, farto de buscar e non sabemos por onde está.